temos en comunicación telefónica para que nos conte como foi o partido desta xornada e como está a ser esta primeira parte da Liga a un xogador tamén presidente do clube de Chave Boedo. Luís Villamizar, que tal? Boas tardes. Boas tardes. Bueno, digo ben, non? A verdade é que o Boedo está a asinar unha estupenda campaña, polo menos polo que estamos a ver a toda agora, situándose xa en eses portos altos da clasificación. Sí, a verdade é que estamos máis arriba do que esperábamos ao principio. Pero bueno, sí que tiñamos postas esperanzas de que sí que vamos a estar, a mellor non para poder lutar por ascenso, que é difícil, pero sí para estar entre terceiro, cuarto e quinto, e de principio pois as cousas están dando ben, e nada, esperamos seguir así e incluso mellorar, que tampouco estamos dando moitas chaves. Houve algún partido que sí que subimos de 70 para arriba, pero bueno, hai como todo, hai días que como o fútbol que non entra a pelota, non entra, hai días a chave pasa igual, pero de momento as perspectivas que temos de estar aí arriba, loitar hasta o final, que de principio no que vai de temporada, pois a verdad que estamos moi contentos con os resultados que nos están dando. Bueno, lóxicamente, sendo realistas, a verdade é que vai a estar complicadísimo loitar polo ascenso, tendo en conta que equipos de moitísima calidade que anotan moitísimas chaves en cada partido, por exemplo, Aldea e o Mexigo, pero quizáis o importante é que agora mesmo o Boedo está empatado a puntos con equipos que tamén ao principio do ano poníamos como favoritos a loitar por subir a segunda. Sí, sin duda alguna. Eu xa hemos comentado unha vez, de outra ocasión, que o Pazo, para min, era un dos que tiña que pelear por ascender, por xogadores que ten e fichaxes que fixo nesta tempada. E o Xismo sempre foi un equipo dos de arriba, dos punteros, sempre foi... Pero bueno, eles, as cousas de principio non están indo ao mellor como eles pensaban, bueno, xa hai partidos que bueno, sabemos os nervios que entran, bueno, é un xogo, non entran as chaves, e de principio, pois, nós estamos aí, que decir, no grupo que nós creemos que sí que somos un pouco máis favoritos, esos partidos vamos gañando perfectamente, e despois, agora sí que nos toca xogar contra eles, agora daqui para diante, que decir, bueno, cos Xismo xogamos, perdemos, pero bueno, foi un partido moi igualado, nos perdeu nas últimas duas tiradas, pero bueno, nos vamos con o noso rol é partido a partido, e mira, home, é moi difícil defender, pero mira, se quedamos terceiros ou cuartos, mira, para nós é unha victoria, unha satisfacción enorme, claro. Está claro que nesta primeira tempada, aquí en esta Liga da Federación Galega, loitar por esa terceira posición ten que ser calificado como todo un éxito. Por certo, o partido desta xornada fronte ao Copaco disputábase o domingo pola mañá, porque o sábado estaba toda esa zona ali en Boedo ocupada, non? Polo paso polo noso concello do Rally da Coruña. Sí, pois nos concedía de xogar na casa, nada, pois falamos con eles, contactamos co presidente deles, comentámosles o problema que había nese caso, que era unha prova deportiva de rally, pasaba por ali, por Boedo, polo medio do casco urbano, prácticamente, e que estaba cerrado, que decir, o acceso a Boedo era posible, home, podían vir por Arteixo, pero que xusto ali non temos o campo da Chave, ese día, pois había, bueno, non varias personas, pero unha barbaridade de xente. Entón non procedía, eles perfectamente accederon a nosa petición e xogamos o domingo sin ningún problema. Eso dicíamos antes de que comenzara a Liga, que habitualmente aquí en esta competición os partidos son os sábados, antes na Irmandade eran os domingos pola mañá, pero que tamén eran flexibles, non? Para cambiar horarios de encontros. Sí, hombre, non hai problema, a ver, eu sempre dixen, é un xogo, somos un grupo de amigos en total, de todos os equipos, hoxe por nós e mañán por vos, sempre é así. Tamén outro equipo pode ter unha fecha que non pode, por o que sea, ou que pasa calquer cousa, quedan días, hai domingos ou festivo, ou accedemos a xogar incluso, pues, en Boedo non habría problema para xogar de noite, un viernes, ou temos o campo iluminado, xa se xogou algún partido, algún viernes da noite, e non pasa nada, absolutamente nada. A ver, non somos uns profesionales, somos unha competición amateur, pero de boa xente, de pasalo ben e de entendernos uns cos outros, que é o que procede, nesse caso. Bueno, comentamos o apretada que está na Liga, sobre todo en esa parte alta da clasificación, e xa mirando a seguinte xornada, vemos que o seguinte rival vai a ser precisamente un equipo dos que falábamos anteriormente, o Pazo.
Sí, tócanos ir ao campo do Pazo. A ver se é un partido, a ver se podemos gañar, vamos con esa ilusión, claro que vamos con esa ilusión, gañando para nós sería bueno, un golpe de moral bastante grande. Polo que estou vendo, estamos moi parexos nas chaves, cando nos veixamos algún partido, sí que veixamos das nosas chaves que debíamos dar, pero bueno, parece que temos xogadores suficientes, bueno, además con calidad, para poder competir ese partido, podendo gañar, pues, xa te digo, para non sería un chute de adrenalina das boas, va. Bueno, un equipo o Pazo, que xa tamén o comentábamos en varias ocasións, este ano reforzábase, non? Con unha fichaxe, a verdade que sobre todo que lle permite anotar moitas chaves cada semana. Sí, porque ese principio aí terían viñando órdenes aí, un par de xogadores, un deles era Maneiro, a ver, un xogador punteiro, un xogador que non vai a dar 20 chaves, un xogador, bueno, que é unha referencia no mundo da chave, pero bueno, non sei se por H ou por B, é como a todo, cambias de equipo, as canchas distintas, os compañeros son distintos, a ver, todo influye, polo que estou vendo, pois, home, viña con partido ao Pazo de 80 e algo, pero anda por aí nas 70, 75, que decir, poderíamos competir con eles perfectamente. Bueno, e si espero competir, se perde non pasa nada, se ganamos, pois, oye, moito mellor. Pues a ver qué ocurre, un día regular para o Pazo sí que daría esa opción de por qué non gañar e xa situarse aí arriba, xusto a estela de Aldea de Mexigo agora mesmo, como dicíamos tamén ao principio, de momento inalcanzables, pero nunca se sabe no futuro o que pode ocurrir. Nada, non, a ver, nos encantados, falábamos, estamos competindo moi ben, sabemos contra esos dous colosos que moi difícil, hombre, sí que o Beixigo tuvo algún partido de 80 e algo, hombre, aí nós con partido bo poderíamos chegar a competir, pero bueno, sabemos cal é o noso sitio, entonces, pois nada, partido a partido, mirar, se podemos quedar terceiro, mellor que a cuartos, e se non, pois nada, pero cuanto máis arriba, moito mellor. Pois seguiremos moi pendentes desta competición e cada vez, según pasan as xornadas, se perfila como máis interesante. Luís Villamisar, moitísimas gracias, como sempre, por atendernos. Gracias a vos. Un saúdo, ata logo. Chao, chao.